Miguel Tellado pediu que o Goberno Central e Alcoa actúen xa para salvar a planta de San Cibrao, unha empresa irrenunciable para a Mariña Lucense, para Galicia e para toda España. Nos únicamente pedimos que cada un cumpla coas súas competencias e a competencia do Goberno de España é velar para que esta planta de Alcoa siga en funcionamento. Si a empresa verdadeiramente quere vender e si a SEPI, o Goberno de España, efectivamente quere intermediar nesa operación, non hai excusas para que iso non suceda. Se trata de cumplir coa palabra dada, primeiro a empresa, en segundo lugar o Goberno, e que esta actividade poida seguir en funcionamento. Compre lembrar que o Executivo de Pedro Sánchez leva meses desmantelando a nosa industria, un ataque que, ademais de Alcoa, sufriron empresas como Siemens Gamesa, Ferroatlántica, Alu Ibérica ou Ence, que foron pechadas ou están en vías de marcharse da comunidade, provocando así a perda de milleiros de postos de traballo.